O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis a este Recuncho dos Libros, o espazo da programación da Radio Municipal das Pontes, no que adicamos a facer un percorrido pola programación que nos ofrecen dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. E como cada semana, acompáñanos a súa responsable, Anabel Alonso. Que tal, Anabel? Benvida de novo aquí a Radio Municipal. Hola, boas. Ben, comezamos semana antes de entrar na programación habitual. Esta semana toca Clube de Lectura na súa modalidade de novela negra. Pois sí, este xoves temos a reunión do Club de Lectura, que nesta ocasión estamos lendo un libro de Sara Vila Alonso que se chama 8 días sin Eva Cortés, unha novela negra clásica, moi entretida, moi enganchante, digamos, estás aí pendente en todo momento do que vai a suceder, o que demostra tamén o bo estado de forma da novela negra galega, que está vendendo moitísimo non solamente en Galicia, sino tamén en todo o resto do Estado, e como estamos dando grandes nomes a literatura negra do país, ¿no? E a verdade é que é un libro moi entretido, moi interesante, que si lichedes e queredes achegarvos a nosa reunión a comentalo, pois perfecto. Sí, ademais é bonito, non? Ese feito de socializar comentando lecturas, porque a veces sempre nos removen cousas por dentro, fannos sentir emocións, e nunca está de máis poder compartir impresións con outra xente. Entón é unha boa oportunidade de achegarnos e descubrir o que é un clube de lectura para aquelas persoas que non o coñezan. Sí, aparte de eso, de reflexionar sobre o libro con máis xente que te dá outras miradas, ¿no?, sobre o mismo que liches ti, unha cousa moi interesante do Club de Lectura que aparecen moitísimas recomendacións. O sea, se fala de moitas cosas e ao final te vas da reunión con un montón de títulos de libros, de películas, de cousas que queres ver, ¿no? E eso me parece como un valor engadido estupendo. Pois mira, xa que falas de recomendacións, comezamos o percorrido pola semana dende o luns, que é o día que aproveitades para recomendarnos lecturas para o público adulto, pero tamén para o público máis cativo, non? Pois sí, traigo vos dous libros para público infantil. O primeiro é un achegamento a educación sexual para os nenos máis pequeniños, a partir de 6 anos. O libro se titula Se llama Pene, queda claro do que trata, e está escrito pola educadora sexual Ana Salvia e ilustrado por Cristina Torrón. É un libro donde explica dunha forma moi simple 4 cousas básicas sobre educación sexual para temos as dúas versións, temos se llama pene, se llama vulva, o sea, temos as dúas, e me parece moi interesante porque a veces non sabemos a mellor como falar cos nenos pequenos destas cousas, e pertence é dos mesmos responsables dun libro que xa recomendamos aquí hai unhas semanas, La regla mola, que están pensados para axudar, digamos, aos nenos e ás nenas para entender determinados conceptos de educación sexual, e además inclúe ao final unha guía para a familia e educadores, que está estupendo tamén para botarnos unha man aos adultos, que a veces sabemos menos que os nenos, e entonces me parece unha boa opción. Además é un álbum moi bonito, grande, é dicir, con unhas ilustracións moi chulas, e que me parece que aos rapaces lles pode interesar. E despois tamén traigo vos un libro de literatura galega que se chama Maios e Desmaios, de Ramón Veiga, que neste caso é un libro que ten un certo contido etnográfico, é para nenos a partir e nenas a partir de 9 anos ou así, e fala da celebración dos maios. É unha vila na que todos os nenos e nenas teñen nome de flor, e que están esperando todo o ano porque chegue a primavera para celebrar os maios.
me parece unha forma bonita de acercarse de achegarse a esta historia, a esta costume galega, inda que aquí nas Pontes os mallos non tuveron nunca moita repercusión, ou no, sí que houve hai uns anos, sí que se organizaron algúns mallos, e a veces os colexios sí que organizan algúns mallos, e unha festa tan bonita que a verdad sería unha lástima que xa non a fagamos. Sí, ademais que tamén é unha maneira, como diste, de achegarse a outras tradicións da nosa terra que, aínda que non se celebren aquí nas Pontes, sempre vou coñecelas e as que son interesantes, mesmo, como ti dicías, adoptalas, porque ao final estamos celebrando tamén pois a chegada dunha nova estación, a chegada da floración e tamén supuxo a creación e o mantemento de moita cultura oral con eses cantos dos maios. Totalmente. Me refiro, hai digamos, un estilo específico de canción popular que son os mallos, tamén é certo que, claro, todo este tipo de celebracións que están moi pegadas ao mundo natural e aos ciclos reproductivos e todo eso, ahora que, digamos, non estamos máis afastados do rural, se nos fan máis raras, pero realmente a mí me parece unha festa preciosa, das máis bonitas que temos no país. Pois esas son as recomendacións para o público infantil. Pasamos agora aos lectores adultos. Pois sí, para os lectores adultos temos un libro de David Uclés que se chama La península de las casas vacías. Este libro está en casi todas as recopilacións de cales son os mellores libros dos últimos meses, do ano pasado, unha novela histórica sobre a Guerra Civil Española, pero está contada en clave de realismo máxico. E David Uclés é un autor moi novo, pero leva desde os 18 ou 19 anos investigando para esta novela, baseándose na súa propia historia familiar, o sea, en como os seus avós e aboas enfrontaron esta época da Guerra Civil, e escribiu un libro enorme, pero contado desde un punto de vista moi original, e fala da descomposición da familia e a raíz de cando ven un proceso, digamos, que rompe con todo sin que tú poidas facer nada para evitalo, pero logo con imaxes tan curiosas ou tan suxestivas como a historia dun soldado que se corta a pel para deixar sair a cinza acumulada, ou como un poeta que cose a sombra dunha nena despois dun bombardeo. Cousas moi poéticas e moi interesantes, e, bueno, animos-vos a que vos acheguedes a esta obra de David Uclés. E despois vos a recomendar en galego un clásico, xa recomendamos hai unhas semanas outro libro desta mesma colección, unha colección que está sacando Galaxia sobre obras clásicas pasadas ao galego, que neste caso do autor Zivago. Esta historia de Boris Pasternak, que no seu momento obtivo o premio Nobel ao que renunciou por presións do goberno soviético, e esta historia de Zivago, que sin querelo acabo de pensar que ten relación con a península das casas vacías, porque tamén fala deso. Zivago significa vida, e tamén fala de como un home ve a súa vida truncada por algo que se escapa do seu control, ¿no? Neste caso, pues, a Revolución Rusa, a Primeira Guerra Mundial e despois a posterior Guerra Civil en Rusia. E como eso, este doctor Zivago ve que a súa vida se desbarata, digamos, por un acontecimento histórico que se escapa completamente do seu control, igual que lle sucedía a familia de Uclés en la península de las casas vacías, ¿no? Ao final foi sin querer, pero traía dúas novelas que teñen certa conexión. Sí, ademais esta última recomendación tamén casi podería ser unha proposta de libro e peli, porque estamos falando dun dos grandes clásicos do cinema universal. Sí, esa película de David Lean, que es como un icono, e además unha peli que hai moitas outras pelis que falan desa peli, o sea, ao final un icono total. Ben, pois aí quedan esas recomendacións de novidades. Avanzamos, camiñamos pola semana, chegamos ao martes de cómic. Que proposta nos traes esta semana? Pois traigo vos esta semana Persépole, de Marjana Satrapi,
volvendo a un pouco que comentábamos, creo que a semana pasada, de que este mes, digamos que temos aí como un ollo máis posto na literatura feminista e tal, traemos este cómic maravilloso, que solamente, o sea, que está feito en branco e negro, precisamente porque conta unha revolución, conta a súa vida en Irán, e unha cosa que lin que me parece moi interesante, non podía haber color nesta obra porque non pode haber grises. Tes que hai que non cabe a equidistancia con determinados temas, entonces hai que ser branco ou hai que ser negro, e por eso esta obra non ten cor e só ten branco e negro, sin grises. Me parece un cómic maravilloso, e ademais nos cadra, aparte de polo marzo este feminista, temos un centro de interés ahora mesmo na Biblioteca de Literatura Feminista, pero tamén temos un centro de interés de literatura asiática, e Satrapi é iraní, e tamén forma parte que sempre cando pensamos en literatura asiática pensamos máis en Xapón ou en China ou tal, pero tamén están estes outros países que teñen unha literatura moi interesante. Pois aí queda esa proposta desta novela gráfica e continuamos. Pola semana pasamos ao mércores de Entreversos, donde falamos de poesía. E en este día, en este entreversos deste mércores, recoméndovos un libro que a mí me parece maravilloso. Creo que probablemente o meu libro preferido de poesía do mundo, que é o libro de Celso Fernández Samartín, que non ten título, un libro que non ten título, nós chamámoslle o sen título. É un libro maravilloso, maravilloso. E calquera persoa que non lle guste moito a poesía ou non este afeito a ler poesía, eu lle recomendaría empezar por este texto. Este texto foi un libro autoeditado por Celso Fernández Samartín e é un referente na poesía dos 90. Hai tesis doctorales sobre este libro, o sea, é un libro maravilloso e recolle moita tradición popular. Para os que non vos deades conta, Celso Fernández Samartín é un contador super coñecido, que tuveches ocasión de velo na Galega moitas veces, participou en Luar, e ten unha maneira de contar moi tradicional, moi apegada á literatura oral, e eso se trasluce un pouco na súa poesía, un pouco, tampouco pensedes que podes atopar aquí o que fai Celso contando, pero me parece é un libro maravilloso. Eu, de verdad, seguramente o libro da biblioteca de poesía ten bastante préstamo, porque eu parece que levo accións que andolle recomendando a todo o mundo este libro, e é un libro precioso, por favor, lédeo. Pois como diste, é unha boa recomendación para as persoas que non estén afeitas a ler poesía, ademais aproveitando esa figura que ti dicías mediática de Celso Samartín, que non só é coñecido polas súas aparicións na televisión de Galicia, senón que tamén percorre toda Galicia contando contos e historias en diversos espectáculos, co cal tamén é unha forma de ver outra faceta diferente deste autor e que nos pode facer máis doado a chegarnos á poesía. Sí, e é certo que Celso é un contador estupendo, pero é un poeta mellor aínda. O sea que eu se ve que me gusta este libro, ¿no? Es que me parece maravilloso este libro. Tedes que lelo porque é super doado de ler, é moi emocionante, é simple aparentemente, e non sei, xa non vou decir nada máis porque se ve evidente que me gusta, vamos. Pois as persoas interesadas en lelo que se cheguen á biblioteca pública e que falen contigo directamente, que lles vas a dicir onde está ese libro e vas lles falar absolutas maravillas. Continuamos agora percorrendo a semana, pasamos ao xoves xoves na Biblio, que é o día que dedicades aos máis pequenos con esas programacións culturais. Pois volvemos á Casa do Peso este xoves na Biblio, en este caso con Cris de Caldas, unha contadora que xa nos visitou en máis ocasións, unha das miñas preferidas, bibliotecaria además, e nos trae en esta ocasión Menú máxico de contos. É unha contadora moi pegada aos libros,
non sei se pola súa profesión ou, bueno, e que sempre que ven resulta un éxito, a verdad. É para nenos a partir de 4 ou 5 anos e bueno, regresamos eso a Casa do Peso para volver aos contacontos clásicos despois do Obradoiro da semana pasada. E tamén os xoves sempre aproveitades para facernos algunha recomendación de libro máis peli ou, bueno, serie, documental, pero sempre unha obra escrita asociada a unha obra audiovisual. Pois traemos nesta ocasión un medio clásico tamén, Roma Santa, Memorias incertas dun home lobo de Alfredo Conde, esta novela que conta a historia deste asesino natural de Allariz, que no proceso, unha vez que o capturan no proceso do xudicial que saiu, empezou o sea, botaron man de toda esta cuestión de que si era un licántropo, si era non sei que, e digamos que se convertiu como unha especie de lenda ou mito galego do home lobo galego. Tamén dos acauntos creo que ao final representaba todos estes personaxes maléficos da cultura popular nun personaxe real, e entonces eso xenerou aí como además un proceso moi seguido pola prensa do momento, e compón Alfredo Conde unha novela moi interesante con este personaxe. E Paco Plaza fai unha versión cinematográfica, Roma Santa, la caza de la bestia, que estuvo no seu momento dominada a 2 Goya, protagonizada por Elsa Pataky antes de que marchara a Estados Unidos, e por Julian Sands. E é unha película de terror, claramente, que sobre todo está moi cuidada no aspecto técnico. Tuvo, creo que as nominacións algunha era bestiario, ambientación ou algo así, porque ten especial cuidado con eso. Despois, a mellor, non ten moitas outras valías, pero bueno, sí que a nivel técnico é unha peli moi interesante. E eu creo que é unha peli de terror que a par de moitas outras pelis de terror non españolas, e que recolle este personaxe galego que está tan no imaginario popular, ¿no? O sea que, bueno, pode resultar interesante. Sí, bueno, está no imaginario popular este Roma Santa, tanto é así que son moitos os programas especializados en historias de misterio ou crimes, ou, digamos, o tan coñecido como tratades agora a novela negra, non? Entón, esta historia negra de España sempre ven a colación, sempre sae o nome de Roma Santa precisamente por iso, porque durante o proceso xudicial foi catalogado como lobisome, é dicir, como licántropo. Entón, ese curioso caso que, bueno, lamentablemente a historia galega pasa a formar parte da historia negra universal deste país. Sí, con esta cosa que temos un pouco os galegos de romantizalo todo, porque ao final non deixa de ser un asesino serio, vamos, pero convertimos nesta especie de figura non humana casi, ¿no? O sea, esta especie de lenda e que encaixa con toda esta cultura galega das meigas de todo isto, ¿no? Con el bosque animado, con todas esas cousas, digamos que non sei se é polas nosas fragas frondosas ou pola choiva, pero caemos un pouco aí, e é un pouco a imaxe que se ten de Galicia fora tamén. Sí, ademais que, mira, unha novela tamén dun autor clásico recente como é Alfredo Conde, e Paco Plaza tamén un director moi coñecido no que, sobre todo no cinema, precisamente de terror, que acadou moitísimos éxitos con outras tantas películas. Continuamos, avanzamos xa, chegamos a final de semana, pero tamén a final de mes. Anabelle, temos que despedir ao noso autor que nos acompañou ao longo deste mes de marzo e que nos fixo amar ou coñecer un poquinho máis a poesía. Pois sí, despedimos a Bernardino Graña xa esta semana, querendo resaltar un pouco tamén a súa figura como activista en prol da lingua, da literatura. O sea, formou parte da Asociación Galega de Escritores,
foi un dos fundadores da asociación. Intentou facer o Pen Club galego, con non moito éxito, pero que despois sí que se levou a cabo. Pertence é membro da Real Academia Galega. Sempre demostrou un compromiso coa cultura e co idioma moi importante, e entón queríamos destacar un pouco tamén esta parte do seu activismo, digamos, non? A máis aló da súa obra literaria, e un home que recoñecido polos seus compañeiros, digamos, conciliador, que buscaba o consenso, que conseguía aunar, por exemplo, dentro da Asociación de Escritores en Lingua Galega, digamos que os diversos pareceres, e neste momento no que o diálogo tampouco está tan así, pois ao mellor recordar esas figuras que aportan serenidade e que aportan consenso, pois é interesante. Sí, ademais, unha figura que como non nos cansamos de repetir durante todo este mes que lle dedicamos a Bernardino Graña, moi vencellado tamén aquí ás Pontes, que visitounos varias veces precisamente grazas ao traballo dese colectivo poético Alalá, recentemente extinto. Pois sí, eu creo que é un dos poetas preferidos de Aníbal e aínda hai pouco nos recitaba un poema del a raíz do seu pasamento, que xa sabedes que foi no mes de xaneiro. Ben, e antes de concluir o programa non podemos esquecer esa nova sección que se incorporaba recentemente a este percorrido, a este programa, non? A este programa onde falamos da cultura, da programación da biblioteca, onde dedicades un espazo a libros que teñen que ver coas Pontes, ese na nosa vila, non? Pois sí, traigomos en esta ocasión un libro clásico, o sea, clásico, non é clásico, pero un libro xa que ten uns anos, do ano 94, que se titula O Muiño da Lende, de Luis Torrente, que fai un estudo sobre o Muiño da Lende. Me pareceu interesante por varias razóns. Primeiro, porque neste texto do 94 se falaba deste estudo sobre o muiño e se expresaba como un desexo de que se puidese rescatar esa edificación, e todavía hoxe seguimos sin facelo, non? E logo porque mestura o libro moitas cousas interesantes. Por un lado, unha cousa máis técnica de explicar como funcionaba o muiño e como estaba construído, e logo unha parte tamén dedicada á etnografía, na que recolle coplas e cousas que teñen que ver co mundo dos muiños, dos muiñeiros, que evidentemente en Galicia eso é fundamental tamén, e logo pensar que é eso, un muiño que casi ten 2 séculos e que era un muiño comunitario, o sea, tamén nos leva a unha maneira diferente de entender os traballos e de entender a vida, non? Desta cousa da comunidade, de ter un espacio onde a xente por quendas podía usar ese muiño. Pero además tamén recoñe outros, ao final do libro, outros muiños da vila, non? En algúns espacios que seguramente a xente máis nova mellor non sabe que aí había un muiño. Por exemplo, estou pensando donde ahora mesmo está ubicado a cafetería Medulio, eso era un muiño, é dicir, hai sitios onde a xente non sabe que había un muiño, ou muiños desaparecidos xa hoxe, non? E despois, aparte deste muiño de Lende, que é un espacio que está nun espacio precioso, o sea, esa zona do río é realmente preciosa. Entonces a xente que ao mellor hai tempo que non pasa por ali, recomendolle que lle bote outro ollo, incluso esta cosa que ten un pouco decadente, estéticamente bonita, ¿no? E este libro é moi interesante porque eso ten fotografías, ten planos do muiño e nos axuda mellor a entender como a importancia que tiñan os muiños, ¿no? Nesa época na que os traballos eran comunitarios. Pois mira, ao mellor acabamos de descubrir outro formato que é a combinación de libro e visita turística. Pois sí, porque mira, xa recomendábamos na semana anterior visitar o Museo de Santiago, pois agora podemos facer outra nova sección que sea libro e visita. Moi ben, Anabel, pois ata aquí o que deu de si este recuncho dos libros desta semana. Moitas grazas, como sempre, por atendernos e abrirnos as portas da Biblioteca Enrique Rivera Rouco. Nada, grazas a vos.
Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.